foron feitos hai polo menos 4.000 anos. Unha mirada ao mundo espiritual dos nosos devanceiros, unha espléndida expresión artística. Foron testigos dunha época de cambios na que aparecen as desigualdades sociais e os primeiros dirixentes. Resistiron o paso do tempo e toda sorte de inclemencias meteorolóxicas, pero hoxe, pola nosa culpa, están en grave perigo. E que son o máis galego que temos. Son, sin dúbida, unha das manifestacións culturais máis importantes da prehistoria europea. Entón, por que as valoramos tan pouco? Eran os anos finais do século XIX. Investigadores da Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra andaban a topar no medio da paisaxe granítica da comarca das Rías Baixas as primeiras probas da existencia dunha espectacular arte rupestre gravada ao aire libre. Superada a sorpresa inicial, e tras moitas dificultades de todo tipo, os petróglifos galaicos acabaron por ser aceptados pola comunidade científica. E así foi andando o tempo, paseniño, que os estudosos foron logrando precisar e definir o que hoxe está considerado como un dos máis importantes focos da arte prehistórica na Europa Occidental. Foron as vellas comunidades de campesiños de hai 4 ou 5.000 anos as que deixaron espallados por este territorio varios milleiros de rochas con figuras gravadas, unhas figuras que son boa prova da presenza destas comunidades e do seu alto nivel de desenvolvemento intelectual. Un legado cultural do que podemos estar ben orgullosos. Pero acheguémonos á paisaxe rupestre, a esa paisaxe dominada polos outeiros graníticos, os lugares escollidos con preferencia polos nosos antepasados para concentrar as súas obras. Outeiros coroados ás veces por extrañas figuras modeladas pola acción erosiva da auga e o vento que quizáis foran testemunhas da actividade creadora dos nosos artistas prehistóricos. En moitos destes outeiros atoparemos rochas cos gravados máis típicos, os abstractos. Moitas veces son pequenas agrupacións de figuras. Noutros casos, teremos diante de nós conxuntos espectaculares, nos que os deseños xeométricos se amorean cubrindo todo o panel, creando un escenario de grande impacto visual. Observando estas figuras, o visitante da cultura occidental terá a irresistible tentación de imaginar mapas topográficos con montes e camiños, ou mapas celestes ateigados de constelacións, ou creerá ver as gotas de choiva caendo nunha charca. Porque ao visitante resultaralle moi difícil ficar indiferente perante o misterio que agochan unhas imaxes de tanto poder de sedución. Que nos di a investigación arqueolóxica do posible significado destas extrañas figuras? Non sabemos de certo que quixían representar, e xa que logo a significación escápasenos en gran medida. Non obstante, fálase de que se trataría de motivos solares, acuáticos, trampas, etc. Tamén é posible que a súa realización tivese que ver con rituais chamánicos. Persoas en trance plasmarían na pedra as súas visións tras consumir drogas ou despois dun axuno, ou noutras circunstancias. Unha das figuras xeométricas de difícil interpretación ven a ser o labirinto. O labirinto, que podemos considerálo como un motivo casi universal, xa que está localizado en diferentes lugares de Asia, de Europa, en América, tanto na do norte como do sur,
correspondería a sociedades que alcanzaron un cierto desenvolvimiento tecnológico, xa que esa figura ven a encerrar ciertos conocimientos matemáticos por parte de sus grabadores. O laberinto, no caso galego, está representado en 6 figuras, todas ellas situadas en la línea costeira. También, no caso galego, cada vez que se ven a hablar de posibles contactos con focos do Mediterráneo, fálase do laberinto como una prueba irrefutable de esos contactos en un pasado remoto. A veces, las figuras geométricas aparecen en la compañía de imágenes de animales, sobre todo cervos. O cervo, o animal emblemático de arte rupestre galaica. Representado normalmente por machos, algunos de ellos majestuosos, con cornamentas desproporcionadas que exhiben siempre de frente, como es habitual en la arte primitiva. Observando estas figuras, queda claro el grande interés que los nuestros artistas pusieron en plasmar este animal con mayor realismo posible. Esto indica que, si bien el cervo no debeu de constituir una parte importante de la economía de los nuestros devanceiros, sí ocuparía un lugar de privilegio dentro de su mitología, de sus creencias, algo similar al valor que tiña o bisonte para las tribus de las praderías de Norteamérica. La caza xoga un papel mucho menor en este periodo que en los momentos precedentes. Por otra banda, estas xentes cazan uro, cervo, coello, xabaril. Sin embargo, plasman casi exclusivamente o cervo en los paneles rupestres. Quizás porque o cervo es un símbolo de la renovación de los ciclos naturales, porque representa de una manera metafórica a masculinidad, en un momento en que o varón comienza a xogar un papel cada vez más importante en la sociedad de los inicios de la metalurgia. O cervo sería, xa que logo, o principal referente do mundo simbólico de aquellas comunidades de campesinos. Por lo menos o referente más representado, porque frente a su abundancia, a presencia de otras especies de animales es francamente escasa. De feito, quedaría reducida a varias imágenes de cabalos e unas pocas figuras que podemos identificar como serpes. E por fin, o ser humano. Representado también por figuras muy simples, minimalistas, siempre de carácter presumiblemente masculino, o que revela la supremacía social do varón sobre a mujer en aquellos remotos tiempos. A veces aparece de forma illada, otras sobre a grupa de cabalos exhibiendo armas arreboladizas en actitud de xúbilo. También se ya representa como cazador, pe a terra, acosando a los cervos. O gran cazador que, perfectamente organizado, irrompe en las manadas de estos animales e desartella a orden natural de las cosas, provocando o caos e a estampida. O ser humano incidiendo en la naturaleza e alterándola. La mayor parte de las sociedades humanas, sobre todo en las más antiguas, a caza mayor tiene un valor simbólico que sobrepasa o meramente económico. A arte mundial está ateigada de imágenes, de representaciones de caza mayor, protagonizadas por persoeiros muy destacados, por individuos relevantes de la comunidad. Es decir, que ni las cacerías de este tipo eran algo habitual dentro de las actividades de esa comunidad, ni las personas que interviñan en ellas serían gente corriente. Se trataría, xa que logo, de actividades extraordinarias a cargo también de individuos fuera do común dentro de esa comunidad. En las cacerías de cervos, dos nosos grabados rupestres, seguramente podemos asistir a un fenómeno semejante. Es decir, representaciones feitas por gente destacada que fai un tipo de actividad extraordinaria y de alto valor simbólico, más que económico. Caza mayor, cabaleiros, imágenes de actividades fuera do común, e reservadas por lo xeral a determinados estamentos privilegiados de la sociedad. Élites masculinas en una sociedad de campesinos. E los referentes más claros do poder material de esos hombres son las armas.
pero non unhas armas correntes e vulgares, non, senón valiosísimas e o alcance de moi poucos por aquel entón. Son as espadas e as alabardas de cobre, verdadeiros distintivos do prestixio social, xa que tan só certos individuos destacados da comunidade estaban en condición de adquirilas e aportalas. E os escudos, con formas e adornos de forte simbolismo. Estas armas non foron representadas tan só polas súas virtudes bélicas, foron tamén polo seu carácter novidoso e restringido, polo seu valor material, como símbolos da riqueza e do poder dos seus propietarios. Por iso os nosos antepasados decidiron representálas sobre rochas moi destacadas, para facilitar a súa observación dende lonxe e resaltar o seu valor emblemático. Serán precisamente estas figuras de armas as que nos permitan saber con certa seguridade quen gravou os nosos petróglifos e en que momento. Cando falamos de petróglifos, a primeira pregunta, a máis importante, é sempre saber cando foron feitos. Porque sabendo cando se fixeron, poderemos pasar a preguntarnos a continuación que nos os fixeron e por qué. E para saber de cando datan, os únicos elementos que podemos aproveitar cunha certa seguridade son as figuras de armas metálicas que aparecen representadas. O que atopamos nos nosos petroglifos son figuras de espadas, de puñais e de alabardas que coñecemos bastante ben. Coñecémolas moi ben porque as pezas reais nas que están inspiradas, que serviron de modelo, aparecen en xacimentos arqueolóxicos moi ben datados. E podemos velas tamén nos museos. Son sempre armas de cobre, as primeiras armas de metal que aparecen no noroeste da península. E son sempre tamén modelos típicos da segunda metade do terceiro milenio antes de Cristo. Este é un dato importantísimo, porque as figuras de armas aparecen xunto aos restantes temas dos nosos gravados. Logo, a dedución é bastante lóxica. Os petroglifos galaicos serían contemporáneos desas armas, é dicir, que o terceiro milenio antes de Cristo sería o milenio da arte rupestre galaica. Hai entre 3.500 e 5.000 anos. Unha época, segundo a investigación arqueolóxica, chea de cambios. As vellas comunidades de campesiños das Rías Baixas galegas andaban daquela a recibir e asimilar unha chea de influencias exteriores que acabarían provocando importantes transformacións nos seus modos de vida, mesmo nos rituais funerarios. A vella costume de enterrar os mortos en dolmens nos panteóns familiares da época estaba chegando á súa fin. Ía cedendo o seu lugar a uns enterramentos moito máis discretos, en caixas de lousas chamadas cistas. Nestas cistas, un único cadáver facíase acompañar a outra vida por ofrendas funerarias de valor económico e simbólico moi superiores aos tradicionais. Dun tipo de ofrendas nas que fan a súa aparición os primeiros obxectos de ouro e de prata. É outra sociedade. A desmesura monumental dos megalitos falábanos da colectividade, da comunidade eterna dos vivos, dos mortos e do territorio propia das sociedades tribais avanzadas. Agora as tumbas van ser cativas, invisíveis e individuais. Vai ser a exaltación do individuo fronte ao grupo. Co cadáver aparecen obxectos excepcionais de enorme valor, xoias de ouro e armas de cobre, propios das élites que monopolizan o poder económico e o poder militar. Están nacendo as xefaturas, as sociedades con desigualdades políticas e sociais institucionalizadas. É definitivamente outro mundo. Eran, pois, unhas comunidades en plena expansión social e abertas ao exterior. Os frecuentes contactos a longa distancia que se estaban a manter abarcaban desde as illas británicas ao corazón do Mediterráneo e colaboraban no desenrolo social e na incorporación de novidades tecnolóxicas. Boa proba destes contactos son os navíos representados nos petróglifos de Oia, uns gravados que nos fan pensar nunha familiaridade dos seus autores
coas embarcacións frecuentes daquela no Mediterráneo. As embarcacións dos petrolifos de Olla veñen a ser as únicas coñecidas nos petrolifos galegos. A máis destacada e máis interesante, a pesar de que está destrozada no centro da figura, ven a ser a da superficie coñecida na literatura como Auga dos Cebros 1. É unha representación dunha embarcación que o modelo non temos nada no Atlántico parecido para esa época. Teríamos que buscala nas representacións dos templos exipcios, nos sellos cretenses, nas paredes da casa de Cira, na illa de Santorini, nos modelos que corresponderían a embarcacións do segundo milenio antes de Cristo. Estamos a ver un navío que ten máis que ver con unha nave de expedición que con unha nave mercante e que ten propiedades para recalar en carquel pequena playa ou nunha pequena cala ou incluso remontar ríos. Pero que pinta un navío mediterráneo nas costas galegas nesas datas? Pois ven a ser unha proba das conexións entre Galicia e o Mediterráneo Oriental na época en que se grava este petrolifo. Unha sociedade dinámica, aberta aos contactos co exterior e metida de cheo nun importante proceso de desenvolvemento agrario. O desenvolvemento agrario, o fundamento de toda comunidade campesiña. Dese desenvolvemento derivaría o incremento da riqueza, dos excedentes e con isto da poboación e dos intercambios, e da desigualdade social que todo isto traería consigo. Unha desigualdade na que a arte rupestre se integraría de xeito perfecto. E así chegamos á última. A gran pregunta, por que aquelas comunidades de campesiños que ocuparon hai 4.000 anos o territorio das Rías Baixas pasaron tantísimo traballo en plasmar sobre o duro granito tan extraordinario repertorio de figuras? Por que se fixeron os petróglifos? É a pregunta do millón e non temos resposta. Só podemos conxeturar marcas territoriais, altares e a intuición. Só a intuición trae colación a verba. Ritualidade. E outra interrogante, por que signos tan espectaculares foron olímpicamente ignorados por nosos paisanos? Despois de ter falado con moito labregos, chegamos á conclusión de que foi a extracción. Non lle dicían nada, non tiñan mérito, e como eles mesmos afirman, foran realizados polos seus propios antepasados que cando vin ao monte se entretían facendo esas figuras. Nada especial, puro pasatempo. Cada modelo social ten os seus símbolos e os seus mitos. E a sociedade campesiña, autora dos gravados, hai milenios que desapareceu, levando consigo o seu libro de claves. Sabemos algo dela, pero non debemos ir máis aló polo momento. Conformémonos, e non é pouco, co simple gozo estético dun patrimonio cultural de primeira categoría, que engrandece a Galicia e que debería ser digno dunha mellor consideración. Unha arte sumamente fráxil, que foi quen de sobrevivir máis de 4.000 anos e chegar ata os nosos días grazas a un delicado equilibrio, pero que hoxe, roto ese equilibrio, está a padecer todo tipo de agresións. Comecemos polo medio ambiente que rodea os lugares con arte rupestre. Pouco ou nada ten que ver co propio do tempo que os viu nacer. Ateigado hoxe de construccións que abafan as pedras insculturadas. Postos a cambiar, nin a fauna local é xa a mesma. Un medio natural alterado polas descontroladas repoboacións forestais de piñeiros e eucaliptos, deixado da man de Deus, no que moitas rochas con arte rupestre desaparecen da vista baixo a vexetación desaforada. Un patrimonio inútil, porque un ben cultural oculto, descoñecido, é un patrimonio cultural inútil. Este estado de abandono, agravado por algunha intervención pouco afortunada, é o caldo de cultivo para a actuación do vandalismo. Traballos de cantería descontrolada.
Inscripciones modernas. Agresiones provocadas por visitantes poco respetuosos que resaltan los sucos rayando o pintando los nosos grabados. Todo esto feito sin dúvida por ignorancia, porque no se puede valorar o que se desconoce o que se atopa no más triste dos abandonos. Pero o mayor destructor da nosa arte rupestre é o incendio forestal. O lume queima a superficie da pedra e fai desaparecer a súa pátina protectora. Deixa sen defensas fronte á erosión. Moi cedo, van aparecendo fendas e placas que se desprenden con maior ou menor velocidade. Como os sucos dos gravados favorecen a aparición e desenvolvemento destas fendas, as placas afectarán sobre todo as figuras que se ven irremediablemente condenadas á desaparición. A observación continuada da degradación dos petroglifos nestes últimos anos permitiunos chegar a un certo acordo respecto á vasta influencia dos incendios forestais. Falamos de vasta non só porque se produce a destrucción completa dos gravados, senón porque se verifica moi pouco tempo. Así resulta para nós demoledor pensar que unha creación humana que leva máis de 4.000 anos ao ar libre poda desaparecer en poucos minutos, sen que podamos facer case que nada para frear a alteración. Neste proceso se xuntan varios factores, non só a acción individual do pirómano, senón outros como son o abandono do bosque ou a repoboación forestal e mesmo ou a indiferencia da xente sobre o patrimonio arqueolóxico e, sobre todo, sobre o arte rupestre. Abandono, vandalismo, obras, incendios forestais, ameazas derivadas sempre das actividades humanas, unhas por mor da desidia e da incompetencia, outras pola pura e simple cobiza. Sobrevivirá esta fermosa herdanza cultural que nos distingue como comunidade diferenciada e que debería encharnos de orgullo. Ese patrimonio común que toda sociedade civilizada está obrigada a coñecer, cuidar e lles transmitir ás xeracións futuras. Non perdamos a esperanza. Un fenómeno percorre Galicia. Dun tempo a esta parte, o viaxeiro que se achegue a estas terras verase de súpeto sorprendido pola proliferación de certos símbolos, duns deseños reiterativos e inconfundibles que axiña recoñecerá como unha especie de marca de calidade, como un referente de identidade de Galicia e do galego. As máis variadas institucións, organismos públicos e privados, empresas, adornos de todo tipo, publicacións, a moda galega, mesmo partidos políticos semellan querer facer alarde da súa galeguidade acudindo a esta simboloxía tan particular e atractiva. E o viaxeiro curioso indagará, e así poderá saber que toda esa simboloxía ten unha orixe remota, que está tomada directamente da manifestación cultural máis importante e peculiar deixada polos nosos antepasados prehistóricos, dos petróglifos, testemunhas do tempo.